Moitas grazas de novo, outra fermosa canción. Miren, agora dice moitas veces, hoxe é un día histórico. Escoitámoslo continuamente, sobre todo se é algo de deportes, de Rafael Nadal ou Real Madrid, sempre é un día histórico. Pois hoxe en Carballedo sí é un día histórico, porque se recoñece a figura do filántropo Francisco Domínguez Mosquera. E é un día histórico grazas á Asociación O Garabullo, e concretamente grazas a Ita, que ela era a que tiña que presidir este acto con todo o merecimento. Xa ven, aquí estamos 4 homes e imos falar do outro home, pero quen organizou todo foi unha muller. Así que pido, por favor, un aplauso forte. Para ela, para a Elisa e para a xente que lle ajudou a organizar este acto. Miren, eu teño que confesarlles concretamente a miña vergoña persoal, porque hai uns anos, un aquí presente, Fernando Varela de Chantada, me mandou un mensaxe preguntándome se eu sabía quen era Francisco Domínguez Mosquera, e eu non sabía nada. Non sabía nada sendo de Carballedo. E preguntei a miña nai, e preguntei a meus tíos, e tampouco. Agora que a culpa foi miña, porque tiña que ter acudido a Julia, que está aquí, e que sabe moito daquelas, estábanos contando que ela foi a esa famosa excursión que fixeron con todos os nenos, ou podía preguntar ao Manolo, ao Pancho, ao Lovelle, que eles sabían, así que a culpa foi miña. Pero logo despois tiven a sorte de poñerme en contacto por correo electrónico co seu neto, que el me mandou xa todos os datos, e para matar esa vergoña miña puden facer unha páxina na Wikipedia, na Galipedia, para que todo o mundo poida saber algo de quen é e de quen foi Francisco Domínguez Mosquera. Así que cando me chamou Ita para participar neste acto, non lle podía decir que non, porque non se lle pode decir que non a Ita a nada, porque hai que sempre ajudar a todo o que queira. E claro, para min, para todos os que estamos aquí hoxe é unha honra, porque imos coñecer a figura dun home que desde hoxe ten que lucir no máis alto dos personaxes ilustres de Carballedo, sin ninguna dúbida. Porque por fin sabemos que en Carballedo tamén temos un filántropo, temos un indiano destacado, en Carballedo temos un destacado galeguista. Non era sen tempo, nós xa o tiñamos, pero o que pasa é que a maioría non sabíamos que tiñamos. Por iso é unha pena e por iso é tan interesante o que fan moitas das persoas que nos acompañan hoxe, recuperar a memoria. E nós temos que recuperala cos que están aquí e teñen memoria que citei antes e algún máis que seguro que hai por aí. Así que recuperemos a memoria e imos empezar, porque o Garabullo a verdade é que escolleu as persoas máis indicadas para nos falar da figura de Francisco Domínguez. E imos empezar polo que está á miña esquerda, que é Uxío Breogán Diéguez, nada menos que o director da Cátedra da Memoria Histórica da Universidade da Coruña. Quen mellor ca el para falarnos dese tempo, dese encuadre xeral do que foron aqueles días en Galicia. É o autor dun montón de libros que non vou citar, colaborador de revistas, publicacións, un dos máis destacados coñecedores do nacionalismo galego. Así que hoxe imos escoitar aquí no grupo da Barrela, curiosamente, como lle chamamos a maioría, o grupo nunha escola, porque Francisco Domínguez axudou e fundou escolas. Por iso que é mellor sitio que empezar a falar del nunha escola. Ten a palabra Uxío Breogán Diéguez. Bueno, bon día a todas e todos os presentes. Asumo a ledicia de estar aquí con todas e con todos. E ademais teño que compartir que parte das miñas raíces, pola parte paterna, é dicir, polo ámbito galego, están justamente nesta contorna, concretamente no Concello do Sabiñao, no que a familia saiu nos anos 50, xa unha parte nos anos 40 para Madrid, onde se formou meu pai na universidade e onde despois acabei nacendo eu. E afortunadamente, el sendo docente, pois procurou
o traslado para aquí, para Galiza, nos anos 90, e desde aquelas pues, teño a sorte de vivir aquí en Galiza e exercer como profesor na Universidade da Coruña. Entón, algo de perto me toca, desde a parte emotiva e sentimental, pois este acto, e o que debo é paralelizar as artífices deste acto, particularmente a Ita, que veño de coñecer o propio Concello, o que a propia asociación promotora, non? O Garabullo, deste fermoso recoñecemento, e para o que se me chama a min é fundamentalmente para dar contexto, non? Cal é o entorno histórico, a contorna, o contexto onde efectivamente Francisco Domínguez se desenvolve e diante do que debemos de comprendelo, antes de que o seu neto Frank Domínguez nos fale desde esa perspectiva máis cercana desta figura e naturalmente Xosé Ramón Hermida non lo desenvolva dentro dese entorno do galeguismo da época, fundamentalmente da Segunda República. Cal é o contexto onde debemos de encadrar fundamentalmente no tempo republicano a figura de Francisco Domínguez? Bueno, pois antes de nada, facíase referencia con anterioridade por parte do alcalde no seu estupendo, na súa estupenda introducción a un encontro de máis de 2.000 persoas. Bueno, podería ser un acto que puntualmente se realizara neste entorno onde nos atopamos, na Navarrela, no marco de Carballedo, pero a realidade é que a Galiza daquel momento, xa desde finais dos anos 20, a partir fundamentalmente da caída de Miguel Primo de Rivera, da súa dictadura e do que foi a propia, digamos, antesala da caída da monarquía liderada por Alfonso XIII, a realidade é que o noso país, Galiza, comeza a ver desenvolverse cantidade de actos super multitudinarios, pero non son multitudinarios para a época, son para hoxe multitudinarios. Hoxe cantos actos hai en Galiza que sumen a máis de 1.000 persoas? Bueno, pois cantidade de actos agraristas, de denuncia do caciquismo, esa grande lacra, que denunciaría aquel agrarismo do que participaría o propio Francisco Domínguez e o que se sumaría o Partido Galeguista, aqueles actos de denuncia por parte daquelas labregas e labregos desa lacra sumaban, pois por regra xeral, a máis de 1.500, 2.000 persoas. Eu teño nesta contorna, e nun artigo que vai sair a modo de capítulo por parte do Círculo do Sabiñao en breve, lembrando, digamos, o entorno do Sabiñao, Chantada, o que se me pediu, digamos, cantidade de actos. Estou lembrando un que lembraba no Madrid da miña infancia o meu bisavó, que morreu casi centenario, pola parte galega naturalmente, pois un magnífico mitin agrarista anticaciquil en Currelos. Quen coñeza Currelos no entorno do Sabiñao sabe que é unha pequena localidade que nace a partir dunha encrucillada con moi pouca poboación, 2.000 e pico persoas. E cadros fundamentais da esquerda, do agrarismo, daquela altura, da Galiza daquel momento, se dan cita naquela localidade. E hai unha cuestión na que reparar. E hoxe, eu vimos a miña muller e máis eu, os dous docentes, cómodamente no noso coche desde Santiago de Compostela, un entra en Google Maps e ve dúas vías distintas para chegar aquí a Carballedo. A realidade é que na Galiza de finais dos anos 20 e dos anos 30 nin existía o GPS, nin cómodamente se viaxaba nestes coches que temos maravillosos, nin moito menos se miraba en Google Maps cal era a ruta para efectivamente chegar dun punto a outro. Había que viaxar con moitos esforzos, con unha situación calamitosa económicamente para moverse dun lugar a outro, e aínda así a xente se movía e sacrificaban o que non tiñan para efectivamente procurar que a maioría social, fundamentalmente labrega, mas non só, efectivamente pudera vivir mellor. E así como se vai construindo ese tempo novo, que acaba eclosionando o 14 de abril de 1931 e que coñecemos como a Segunda República, coas características propias que presenta para o caso galego e que deben de ser referidas. Non é neste acto cometido pola miña banda debullar e desenvolver super detalladamente pois toda aquela realidade, pero sí que me vou centrar no que particularmente se me pide que aquí refira: a creación do Partido Galeguista, ese partido de Francisco Domínguez, de Pancho da Varela, e o que fundamentalmente foi a grande empresa, o grande logro, a súa vez,
daquel partido galeguista, realidade que non sería posible, xa non só aquel gran partido, que pasa de 600 persoas a máis de 5.500 en apenas 5 anos. Xa non só iso, sino a construcción do que coñecemos como autonomía de Galiza. E esa realidade, xa digo, sería posible grazas a cantidade de figuras, para o caso que nos ocupa na Barrela centralmente, Francisco Domínguez e aqueles que, como a él, nas súas respectivas localidades de nacimento, deron todo o que tiñan e máis. E dentro de dar todo o que tiñan e máis, debemos non só sumar o capital, sino o tempo. O sacrificio referido a esa entrega que tiña que ver con non concederlle todas as horas que demandaba a propia familia. Haberá algo máis duro nese sentido? Bueno, deixo aí uns puntos suspensivos. O Partido Galeguista nace a finais de 1931 e o Partido Galeguista, eu non me canso de decilo, nace a partir dun fracaso. E o fracaso é a participación das Irmandades da Fala, que representan o galeguismo, o nacionalismo galego entre o ano 1916 e 1931, e que apostan, ou viñan de apostar pola, en 1929, a creación da Organización Republicana Gallega Autónoma. Unha organización que co tempo, unha vez nace o Partido Galeguista, acaba dando lugar, pois, ou participando do que logo acabaría sendo Izquierda Republicana. A cuestión é que os galeguistas da Coruña, fundamentalmente as xentes das Irmandades da Fala da Coruña, din que hai que participar da Orga, onde ían estar e estaban aqueles máis insignes republicanos da Galiza daquela altura, os que además tiñan máis presenza en Madrid, e iso era necesario para negociar unha autonomía futura galega inmediatamente antes de proclamarse a Segunda República. Insisto, estamos en 1929, o que pasa que é un mundo, unha Galiza moi celérica, onde efectivamente en pouco tempo pasan moitas cousas e moi grandes, Aínda estamos por ver que pasen cousas tan grandes como as que pasaron naquela altura, e o digo aquí e en calquer lugar o que valga, porque construir desde a nada o tecido político organizativo que se teceu, a conciencia política que efectivamente se acabou socializando naquel tempo, e ser capaces de poñer o primeiro chanzo central do que logo sería a autonomía galega, porque a partir de aí veu todo, bueno, pois en equivalencia no século XXI non temos dado lugar a nada tan grande como aquelo. Aí están os piares do propio Parlamento Galego, da propia Xunta de Galiza, do que é a descentralización de cantidade de cuestións, de competencias que veñen transferidas desde un Estado non tendo sido nós ao que estábamos chamados a ser, un Estado propio no marco dunha República Federal Española, etcétera, etcétera. Todo iso ven dali. Nin o propio golpe militar, nin as 4 décadas longas de dictadura foron capaces de acabar con iso. Insisto, de aí, en grande medida, debemos de comprender esta autonomía galega e do esforzo de tantas figuras como tal se referirá agora a continuación, como Francisco Domínguez. Bueno, nesa orde de cousas, dese fracaso, non vou entrar agora no porqué, desa ruptura entre o sector galeguista e o republicano, non precisamente galeguista da Orga, de aí nace fundamentalmente ese partido galeguista que no mes de decembro de 1931 nace na cidade de Pontevedra, diante da 7ª Asamblea das Irmandades da Fala. E aínda nese momento as Irmandades da Fala, claro que existen, e aínda nos inicios do 32 chegan a existir, para poñer en valor o idioma galego, para oficializalo, para o que dicían e decimos nos, o feito diferencial galego, en clave nacional, legalizalo, comezando polo propio idioma. E si, legalizalo implicaba que naquela altura non se podía un papeliño calquera meter por un rexistro de entrada no idioma propio de Galiza, aínda que se estivera en Galiza. Non é que fora en Madrid, non é que fora en Albacete, sino en Galiza non se podía expresar legalmente en galego. E obviamente non existía unha escola en galego, nin centrada na propia realidade galega, na súa historia, na literatura, nos seus compositores, nos troveiros, a nivel musical. Todo iso non estaba presente na escola. E todo iso a xente das Irmandades da Fala, e non só, tamén esa loita contra o caciquismo, etc., en favor dos dereitos das mulleres, cando nacen no ano 16, entre o 16 e o 18, aquel galeguismo, aquel nacionalismo galego, loita polo que vai ser a igualdade de dereitos das mulleres en relación aos homes. As mulleres non votan ata que efectivamente irrumpe
eclosiona a Segunda República, e por vez primeira será novembro do 33 que as mulleres voten. Bueno, pois ese galeguismo está impregnado e lidera todo isto que estamos aquí a referir, desde ese agrarismo anticaciquil ata a loita pola igualdade de dereitos para as mulleres e os homes, e non só. Francisco Domínguez veremos como participa de toda esa realidade desde o minuto cero, mesmo antes de marchar efectivamente de Galiza para Cuba. O Partido Galeguista, como decía, vai ter centralmente como empresa de maior relevancia a aprobación en Galiza dun Estatuto de Autonomía, e para iso había que cumprir a legalidade que vai imperar a partir da proclamación da Segunda República e que se condensaba no que era a Constitución española. E para o caso, resumindo, había que ter unha asamblea de concellos onde maioritariamente se dera un sí mayoritario, máis de 3/4 partes, en favor dun proxecto que había que aprobar e ter sobre a mesa, non meramente decir, sí, queremos un estatuto, non, e cuál é o estatuto? Bueno, pois había que velo aprobado. Entón, unha asamblea de concellos, un plebiscito, é dicir, toda a poboación galega maior naquela altura de 21 anos votaría se estaba de acordo ou non con ese texto articulado, con ese estatuto de autonomía, e eso sí, logo o paso trampa. Eu sigo insistindo nesta idea. O paso trampa calera, volvía digamos, esa aprobación do Estatuto de Autonomía para verse o Estatuto legalizado, existente, aprobado ao Parlamento Español, e logo a maioría do Parlamento Español tiña que aprobar se estaba a favor ou non. Bueno, obviamente o paso trampa, porque lógicamente onde había que dilucidar a cuestión era aquí, porque a fin de contas a quen lle afectaba o Estatuto, igual que hoxe por hoxe nos afecta, única e exclusivamente, centralmente, a poboación galega. Bueno, a cuestión é, insisto, resumindo, 3/4 partes e un pouco máis das cámaras municipais ou dos concellos galegos din sí a un estatuto de autonomía que costou e moito ver aprobado, sobre todo porque había que consensuar, insisto, un texto, non? O Partido Galeguista era favorable a que Galiza fora recoñecida nese documento como un Estado libre dentro da República Federal Española, é dicir, por unha banda Galiza sería un Estado e por outra banda estaban facendo ou estaban tentando que a República Española fora federal, que non foi. Entón, nin Galiza acabou sendo un Estado, nin efectivamente a propia República Española foi federal, senón unitaria. A cuestión é que dentro dese centralismo, dentro desa República unitaria na que non había cabida para outras realidades estatais, para outros estados, Galiza sí que consigue ser a autonomía. Hai unha lixeira, unha leve autonomía, unha lixeira descentralización desde aínda o marco legal. E efectivamente aquel proceso pro estatuto e aquela victoriosa asamblea de concellos na que foi forzar motriz o Partido Galeguista e en zonas como nas que estamos figuras foron centrais como Francisco Domínguez, a realidade é que deu lugar á creación do Comité Central de Autonomía, que era como a coordinadora do seguinte paso a verse desenvolvido alrededor da aprobación do proceso pro estatuto, do Estatuto de Autonomía, que tocaba, como decíamos, a partir da Constitución da Segunda República, un plebiscito. E ese plebiscito a priori se acorda que se desenvolve en decembro de 1931. Pero que pasa? Nese contexto, novembro de 1933, e se acordara para decembro, me parece que dixen mal, de 1933 ese plebiscito, en novembro do 33 hai unhas eleccións, e aínda que a poucos e poucas igual lle acompaña a memoria por ter daquela xa vivido, pode haber nalgún caso que seguro que sí, que engaña é a Confederación Española de Derechas Autónomas, CEDA, que seguramente todas e todos temos escuitado falar desa organización política, que claro, efectivamente integraba a todas as distintas dereitas que fundamentalmente de carácter españolista, centralista e antiautonomista que había por todo o territorio no conxunto do Estado español. Que aproba a CEDA? Naturalmente que ese plebiscito que en Galiza en decembro do 33 se ia a realizar en relación a aquel Estatuto de Autonomía que a Asamblea de Concellos viña de aprobar en 1932,
entre o 17 e o 19 de decembro do ano 32, é dicir, un ano atrás, pois que non se poda desenvolver aquel plebiscito. E máis, que a autonomía catalana, que xa estaba a funcionar desde o 32, co famoso Estatuto de Autonomía de Nuria, que quede en suspenso, con todo o que eso implicaba. Aparellado a isto, máis cousas. Acaba xente presa simplemente por igual ter un acto como este. Conferenciantes, público, amonestacións, multas, profesorado que xa empezaba a dar as aulas ou as clases en galego ao cárcere, un par de días para que foran aprendendo o que significaba, digamos, ese acto de, digamos, de defensa, digamos, ¿no?, de identidade propia de Galicia, porque, vamos, o máis lógico en Galicia, que ten un idioma que é o propio, ¿no?, que o galego, pois será as clases en galego, ¿no? Eu, por certo, tardei apenas un ano en aprender a falar en galego. Tamén é verdade que no meu Madrid sempre me falaron en galego, sempre que me acordo andar polo Retiro adiante con meu bisavó ensinándome o nome das árbores en galego, por poner un caso, ou volver da escola e traducirme todo o que viña de aprender na escola, infantil, en primaria, etc., en galego, ¿no? Ese era Santos da Regoira. Bueno, a cuestión é que só por iso, xente no cárcere, multada, expedientada, etc., etc. E os dous principais líderes do galeguismo, do Partido Galeguista, Alexandre Bóveda e Castelao, no desterro. Entre medias, Ramón Suárez Picallo, Álvaro das Casas, no cárcere, etc., etc., etc. Bueno, a cuestión en definitiva, houbo que agardar a unhas novas eleccións, febreiro de 1936, e a chegar a un pacto entre o galeguismo e outras organizacións tanto de Galiza, de Cataluña, de Euskadi e da esquerda no conxunto do Estado, desde o Partido Comunista ata o Partido Socialista Obrero Español, pasando por o Partido Galeguista, o Esquerra Republicana, o POUM, catalán, etc., que dan lugar a Frente Popular. Pero dan lugar, para o caso que nos ocupa desde Galiza o Frente Popular e a integración do Partido Galeguista nese marco, a condición de que se relance o proceso en favor do Estatuto de Autonomía. E ese pacto, a partir das eleccións victoriosas de febreiro do 36, onde moi mayoritariamente gaña efectivamente a Frente Popular, dá lugar a que se reactive aquela campaña en favor do Estatuto de Autonomía e se marque unha nova e rápida data, non fora ser que volver a dar un vuelco, digamos, á política española, e novamente a nova data para realizarse ese plebiscito do Estatuto de Autonomía non se pudiera finalmente realizar. E, efectivamente, a data é o 28 de xuño de 1936. Desde febreiro, a partir das eleccións de 1936, nas que gaña a Frente Popular, e, efectivamente, se volve marcar data para ese plebiscito do Estatuto de Autonomía ata o 28 de xuño de 36, se o país con anterioridade fora un fervedoiro de actos, de actividades, de encontros, por certo, farei entre paréntese unha apreciación. Pensen en calquera feira onde un vai a coller o polvo ou vai a coller churrasco, desde febreiro do 36 a xuño do 36, día e día tamén, fundamentalmente o galeguismo, e a cabeza nestas zonas figuras o caso de Pancho da Barrela, de Francisco Domínguez, repartindo volantinas, papeliños, coa bandeira galega por detrás, en favor do Estatuto de Autonomía. E aproveitando aquelas feiras, porque aí estaba concentrada a xente, é aquel dito, se me permiten, de se efectivamente a montaña non ven a un ten que ir a montaña, non era exactamente así, pero vamos efectivamente máis alá da cuestión religiosa a referilo deste modo. Entón, inteligentemente, naquela Galiza, as feiras eran o lugar de principal concentración, e aínda por momentos, e sobre todo no rural, hoxe sigue sucedendo. Entón, inteligentemente, aqueles galeguistas e aquelas galeguistas, e a cabeza xentes máis novas, podíamos falar das mocidades galeguistas, da Federación de Mocidades Galeguistas, con presenza aquí tamén, en Carballedo, en Chantada, no Val de Lemos, etc., pois farían todo o posible para, nese entorno, facer campaña en favor do Estatuto. Miles e miles, e non centos, miles e miles de actos se realizarían na Galiza daquela altura para que sucedera o que sucedeu. E o que sucedeu é que o 28 de xuño de 1936, igual que na Asamblea de Concellos do ano 32, máis de 3/4 partes dos votantes votaron a favor daquel Estatuto de Autonomía. Máis de 1 millón de persoas se movilizaron en favor
daquel Estatuto de Autonomía, co que eso implicaba, insisto, nunha Galiza eminentemente golpeada por aquel caciquismo, atrasada certamente en moitos ámbitos, mais noutros no ámbito do Estado español, das sociedades máis activas que nos poderíamos atopar a día de hoxe, moi por encima de outros territorios que non vou citar, para non entrar en comparativas, e ese é fundamentalmente o contexto no que debemos de fixar a figura de Francisco Domínguez, de Pancho da Varela, e doulle xa paso aos seguintes conferenciantes nesta mesa en que a honra teño hoxe o prazer de estar, para que lles amplíen, digamos, a figura, concretamente nese marco, de Francisco Domínguez. O que pasou, e remato, a partir do 18 de xullo de 1936, moitas e moitos de vostedes xa o saben, e as continuidades daquelo siguen, desgraciadamente, acompañándonos. É cousa nosa non só denunciar esas continuidades, sino combater os restos do que nos trouxo o 18 de xullo do 36 en diante, e con actos como este poñer en valor aquelo co que quixeron acabar aqueles e aquelas que participaron do golpe militar e daquela dura e longa ditadura franquista. Gracias.